Sí, como dicía a compañera, son moitas cuestións a mencionar e intentar pasar por todas elas sin, digamos, mencionar cada unha delas en concreto. En primeiro termo, sí que quería recoller algo que deixei pendiente comigo mesmo, que é o de mencionar a outros colectivos aos que eu non puiden dar voz hoxe por cuestións de foco. O primeiro deles, ou a primeira das minhas mencións, era tamén a que aludía o deputado do Partido Socialista de Galicia, que é aquelas persoas con poucos recursos. El aludía, sin mencionalo, a cuestión da aporofobia, é dicir, o odio, ou digamos, a actitude negativa contra as persoas polo mero feito de non ter recursos. Quero deixar mencionados tamén as persoas con discapacidade, que teñen enormes eios de acceso ao sistema. Constame que a Xunta de Galicia ten constancia, que este Parlamento ten constancia das eivas de acceso, por exemplo, das persoas xordas a un procedimento de consentimento informado no que exista un fluxo de información que garanta o principio ético de autonomía. Deixei, como tamén dixo na miña exposición, moi fora a perspectiva de xénero por cuestións de tempo. Deixei moi fora en xeral a moitos colectivos dos que me gustaría ter falado con profundidade. Creo que isto é unha folla de ruta e creo que é unha escolla e non teño outra opción que pensar iso. Quero dicir, eu intento facer de min unha persoa relativamente analítica, intento buscar cales son os razonamentos ou fundamentos dunha determinada medida. Non teño a tentación de pensar que unha persoa é mala per se, diabólica per se. Cando aparece o Real Decreto, intentamos ler a exposición de motivos, intentamos ver cal é o fundamento da aparición desa norma. Con que nos atopamos? En primeiro lugar, coa forma escollida. Un Real Decreto. É dicir, unha norma que alude a motivos de urxencia ou emerxencia para a súa produción. Onde estaba a urxencia e a emerxencia na atención ás persoas migrantes. O que teño que pensar automáticamente é que se empregou esa forma normativa para furtar o debate no Parlamento Nacional, para que as cifras non saíran á vista. E para que non saíra á vista un segundo elemento, a falta de memoria económica do Real Decreto. De onde salen as cifras de forro de centenares ou milleiros de euros? Son imaginativas, son especulativas, non hai unha memoria económica que apoie isto. Onde está a memoria de impacto en materia de dereitos humanos do Real Decreto? Ollo, onde está a memoria de impacto en dereitos humanos das instruccións creadas polo SER? Porque o Servizo Galego da Saúde reúnese con a Amnistía Internacional no ano 2017. No seo da elaboración por a Amnistía Internacional do informe, cito, perdón por citarlo no seu idioma original en castelán, la receta equivocada, el impacto de las medidas de austeridad en el derecho a la salud en España. Informe centrado en Andalucía e en Galicia. A Xunta reúnese con a Amnistía Internacional e dille directamente que non existe avaliación de impacto en dereitos humanos das instruccións. Bueno, como sabemos que van a ter un impacto positivo? Hasta que punto vai a ser positivo? Hasta que punto é negativo? Non existen elementos de xuicio. Como dixen durante a miña exposición, non hai argumentos de base económica. As persoas migrantes que chegan ao noso país favorecen o noso mercado de traballo, retrasan a quebra do sistema de seguridade social, aportan máis do que reciben, non fan un uso abusivo da sanidade. Cal é o argumento se non é o economicista? Como dicía vostede, hasta a saciedade teñen dito os organismos de Nacións Unidas que hai que derogar o 16 de 2012. Xa perdín a conta de cantas veces o Comité para a Prevención de Tratos Inhumanos e Degradantes, o Comité de Seguimento do Pacto de Dereito Internacional en Dereitos Económicos, Sociais e Culturais, o Comité de Seguimento do CEDAW, exixiron a España a derogación do decreto. Xa perdín a conta dos pronunciamentos e resolucións da Unión Europea en materia ou dentro da Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea que exixían a derogación do decreto. Non hai unha vontade política de cumprir ou de dar valor aos dereitos fundamentais como algo importante. É a única conclusión factible. E se non é a única conclusión factible, por favor, facilíteseme outra. Cal é a explicación ante todas estas evidencias que son empíricas e son obxectivas? Eu pido moitas cousas do goberno do país no que vivo. Pido moitas, algunhas delas son simples. Unha destas, que é simple, é a empatía. É a capacidade do gobernante de se poñer no lugar da persoa gobernada. Onde está a empatía coas persoas migrantes? Non estamos falando dunha situación cómoda, hipotética, que permita tempos de espera. Falamos dunha persoa en situación non permitida de autorización de vivenda no noso país que ten un problema de saúde. É que o ten xa, é que ten dor hoxe. É que esperar un día é esperar 24 horas con dor. Ou ver sufrir os seus fillos ou ver morrer de cancro o seu pai na casa. Onde está a empatía ou a capacidade do goberno galego de se poñer na situación? Non existe empatía, existen cifras, non as tablas. Recordo especialmente con especial dor ao conselleiro de Sanidade dar cifras de recadación de facturación de servicios de persoas migrantes.
nos medios de comunicación. Obvio, non aludía á diferenciación entre cal era a orixe da facturación de uns servicios. Todo isto nunha consecuencia que non sei se está sendo medida por parte do poder público, agardo que sí, agardo realmente que sí, é que isto cala na poboación. Cala e cala moito. Dicían Bustillo Llorente e Grande Martín, son dous catedráticos de universidades españolas, eles publican un informe en 2017 que leva o mesmo título, resulta un pouco extraño, leva o mesmo título que o informe de la Caixa, digamos, a inmigración e o estado de benestar en España. Eles din que o 45% da poboación española, 45% da poboación española, cree que as persoas migrantes abusan do sistema sanitario. Que caldo de cultivo social estamos creando con estas proclamacións públicas, con dar voz ou dar veracidade ao turismo sanitario, con dar pábulo ao efecto chamada? Que efecto chamada exactamente? De verdad cree o conselleiro de Sanidade que unha persoa empeña o seu patrimonio da súa familia, cruza un continente, arrisca a súa vida e se pon en mans de mafias para unha operación de artrodese lumbar? De verdad tan boa cree que é a nosa sanidade? Sinto decepcionalo, a nosa sanidade non se coñece nos povos recónditos do Congo nin en determinados países sudamericanos. Non somos tan bons no noso, lamentablemente. Cal é o futuro? Sinto deixar unha nota discordante. O futuro que eu vexo para a sanidade das persoas migrantes é negro. Negro porque volve a producirse unha mensaxe que cala na sociedade. Xa se produciu a universalización da sanidade. Xa se derogou o 16 de 2012. Sorpresa para todos os asistentes e para as persoas que poidan ver a grabación. O 16 de 2012 hoxe está en vigor. E o novo Real Decreto, do Partido Socialista non deroga o 16 de 2012. Modifica o 16 de 2012. Non volve o sistema de aseguramento universal. É unha cuestión que, malia as expresións faciais do compañeiro do Partido Socialista non son opinables. Non se produce a derogación e non se volve o sistema. O que se fai é un novo acomodamento da idea de aseguramento. Relaxen os requisitos, pero de novo volve a haber moitos problemas. No que me consta agora mesmo, problemas extraordinarios en como van a interpretar as comunidades autónomas o Real Decreto do Sol. Eu facía mención durante a miña exposición a que as persoas menores de idade, atención ao parto, embarazo e posparto, e as atencións de urxencia e emerxencia están cubertas. Están cubertas en moita normativa, na Lei de Estranxeiría e na Lei de Cohesión. Co novo Decreto do Sol estas tres figuras desaparecen. A que nos imos agarrar para exixir unha atención coberta polo servizo público? Ao que as comunidades autónomas interpreten e sabemos ou sospeitamos cando menos como vai interpretar a Xunta de Galicia. É dicir, sería difícil universalizar o sistema? Non, sería tan sinxelo como derogar o 16 de 2012. Se non hai eivas de carácter económico, non hai eivas de carácter social, o mecanismo formal é sinxelo. Agora, o custo político de facelo, como facer calar esa mensaxe ou a mensaxe de que isto é conveniente na poboación, iso é fariña de outro costado. Agora, formalmente é sinxelo volver a universalización, basta con universalizar. Efectivamente, existe unha exclusión farmacolóxica. As persoas migrantes exclúeselles do acceso a determinados servicios, pero tamén o decreto 16 de 2012 establece o copagamento de servicios farmacéuticos para persoas migrantes e outros colectivos tamén, pero para as persoas migrantes. Con respecto a persoas menores de idade e a outras categorías entre as persoas migrantes, o pagamento alcanza o 40%. 40% é unha cifra que se antolla, digamos, arbitraria. Non deixa de ser o 40% de unha cantidade nunha persoa ou nunha familia que seguramente non teña ingresos coordinados. Hai estatísticas que se teñen publicado este mesmo ano de cantas familias na Galicia viven única e exclusivamente con prestacións sociais. Todos sabemos ou coñecemos as cifras que se manexan, por exemplo, para as rendas de inserción no ámbito galego e o que supoñen estas rendas de inserción no, por exemplo, prezo medio dos alugueiros na Galicia. Vexamos que marxe, digamos, de insumos das familias pode quedar para este pagamento farmacéutico e hasta que punto isto non é un problema. O informe que é o día dos defensores do pobo nacionais di que hai un problema no seguimento farmacolóxico das patoloxías. Non só un problema de seguimento, senón que hai unha quebra directa. Cando un está en urxencia e emerxencia, a prestación farmacolóxica está garantida, dase a través da farmacia hospitalaria, unha vez un está de alta non ten dereito a utilizar a súa tarxeta nas oficinas de farmacia, deixa de tomar o tratamento.
Non quero entrar na casuística, non vou entrar na casuística, pero sí mencionar que nas entidades de acción social hai, digamos, fenómenos extraordinariamente graves relacionados con isto. Como se palia? Como se pode? Con mecanismos que non sempre son oficiais, hai que poñer en riba da mesa esta cuestión tamén, con moita voluntariedade das persoas que traballan nas entidades de acción social, moita voluntariedade de persoal sanitario, que traballa cando non debe traballar, traballa en circunstancias nas que non debe traballar. Como se pode en situacións de desbordamento, en moitos dos casos. Eu non mencionaba de xeito baladí os servicios sociais comunitarios das administracións locais, son servicios que de por sí están colapsados. Hai moitas trampas no Real Decreto 16/2012 que non tuve en ocasión de mencionar. Unha delas é unha trampa que se vai repetir no novo decreto de SOE, é facer residenciar moitas cousas en servicios sociais. Isto engade aleatoriedade, porque depende de que persoa che toque os servicios sociais. Engade tempos de espera, porque os servicios sociais non dan citas para o día seguinte. Hai meses de espera en algúns administracións para ter cita nos servicios sociais. Co cal, bueno, o panorama vexo negro, hai exclusións tamén na farmacia, isto é certo, e penso que sí, deliberadamente é unha folla de ruta, só por aportar un dato máis, se o que se plantexou no seu momento o Goberno Nacional, o do Estado e o da Galiza era recaudar máis, por que non o fixo nos cidadáns europeos? Explícome. Há un informe do Tribunal de Contas que les daría a data concreta se queren buscalo, o informe do Tribunal de Contas de 29 de marzo de 2012, que di que hai un déficit na recaudación polas prestacións sanitarias a cidadáns europeos. Por qué? Por la negligencia do Estado español en cobrar. Estamos poñendo os esforzos, estamos poñendo a óptica nos cidadáns europeos que veñen a recibir prestacións e non son, o Estado non é reembolsado por estas prestacións, non, poñémola, como dicía certamente o deputado do Partido Socialista, nas persoas que non teñen recursos. Unha visión de novo aporofóbica da cuestión. Sinto moito deixar este mal sabor de boca, pero é a miña opinión e o meu país.